Con este longo aplauso, Barro amosou o seu rexeitamento ao crime de Jéssica Méndez. A moza de tan só 29 anos foi asasinada presuntamente por José Irín logo de empotrar o seu coche contra o dela. Pedimos xustiza pola vida de Jéssica. Sabemos que nunca máis a vamos a recuperar. Ela é unha das amigas de Jéssica encargada de ler o manifesto de condena. Reclaman para José Irín a maior pena posible. Teñen claro que estamos ante un feminicidio. O acusado de arrincarlle a vida é feminicida, José Irín. Estaba obsesionado con ela. O acoso que Jéssica se veu envolta por parte deste individuo non ten nome. Ningunha muller merece ser acusada tan brutalmente. Esa obsesión que tiña José Irín coa vítima traducíase nun acoso constante dende había tempo, unha conduta que condicionou os últimos anos da vida de Jéssica. A vida de Jéssica estaba sendo condicionada polo acoso deste individuo. Poñer cámaras de vixianza na vivienda e mudar de teléfono son só algunha das medidas que Jéssica tuvo que facer para intentar mitigar o acoso exercido por José Irín. O machismo que irradia a súa obsesión por ela fixo que este ser posiblemente se crese coa potestade de arrincarlle a vida a Jéssica. E fan un chamamento a que un caso tan arrepiante como este non se volva a repetir por moi preto de nós que vive o acosador. Non nos amedrentemos cando vexamos unha situación de acoso, porque sexa veciño, coñecido ou descoñecido, porque os feminicidas tamén viven preto de nós. Reclamaron que a morte de Jéssica non caia no esquecemento, lamentando que nunca máis poderán recuperala nin a ela, nin a súa voz ou o seu sorriso.